A cidade de Lugo será xunto ao Concello de Outeiro de Rei a sede do primeiro Campeonato de España de Pádel para Médicos que se celebrará esta fin de semana do 20 ao 22 de outubro. O encontro foi presentado no Colexio Oficial de Médicos de Lugo, entidade organizadora do campeonato. O objetivo desta iniciativa, que conta co apoio da Deputación, é que os participantes gocen deste deporte, o tempo que se fortalecen os lazos da comunidade médica. Ademais, os doutores practicarán así co exemplo, promovendo o deporte como un excelente complemento para a saúde física e mental. Na presentación encabezada polo presidente dos médicos de Lugo, Eduardo Iglesias, participou, entre outras autoridades, o deputado de Promoción Económica e Social. Pablo Rivera felicitou o colexio por traer a nosa provincia este campeonato de carácter nacional, que atraerá a Lugo xente de fora de Galicia. De feito, o programa do campeonato, ademais do apartado competitivo, inclui visitas guiadas pola cidade destinadas tanto aos participantes como aos seus acompañantes, que poderán coñecer os principais atractivos turísticos de Lugo. Tamén se promocionará a nosa gastronomía e cumplirase cunha das tradicións obrigadas nestas datas, as casetas do San Froilán, onde se ofrecerá unha cea con polbo a feira e outros produtos típicos galegos.